ese partido é peor. Aí xa eres consciente do que te estás xogando. O sea, esa semana me ensinaban todas as portadas, ese partido foi máis difícil. Faz un bo partido, joder, faslle unha Verdú tremenda, creo que doble parada, foi tremendo ese día. O Celta non volveu baixar. Este día como foi logo, como viviches? Ao final non teño moito recordo, tantísima información, Claro, tantísimo éxtasis, que non teño moito recordo. Eso, a veces eu penso, é unha pena non ter, pois como estamos a falar, tanto recordo do momento ou da emoción. Non teño moito recordo, é unha pena. Vídeos, lóxicamente vivín en primeira persona toda a historia. Durante o partido pero non pensar nada. Entón eu preguntaba, canto queda? E me decía Ernesto, un fixo, queda moito. E chegou un momento que canto queda? Está acabado. Xogada seguinte, córner en contra. O peor momento do que eu viví nun terreno de xogo. Sí. Non sei se notaría de fora, pero cagado. Claro. Pois se queda un pouco corto, Quique despesa, e despois é cando creo que Iago colle o balón e se vai como para o córner contrario, e xa pito final.